Cando meus pais me dixeron que íamos vivir para Monzao, non o acababa de creer, pero vai chegando o día e cada vez penso máis niso. Eles, os meus pais, non se dan conta do que significa para min ter que deixar o colexio, a casa, os amigos e a Sabela. ¿Te das? Sí. Quería regalarte esto de despedida. Gracias. É moi bonito. Non podo entender como esta pouca agua pode separarme tanto dos meus amigos, cando poñendo unhas poucas pedras case poderíamos cruzar a pé. Agora xa estou en Monzao, aínda que moitas cousas son novas para min, como a casa onde vivo, a xente, as rúas polas que vou á escola, outras sonme familiares, como o río, os campos, as casas, a comida... Pero, como serán os novos compañeros de escola? Se estivera aquí a Sabela, teríao case todo. O Joao marchou. A súa pomba está na xanela do meu cuarto. Na escola noto que me falta algo. Ademais, non teño quen me acompañe de volta á casa. Todo isto entristéceme moito. Os compañeros pórtanse ben comigo, pero boto de menos a confianza que tiña coa Sabela. Ela é a que mellor me entende. Pero o noso amigo Joao non podía adiviñar que aquel día non ía ser como os outros. Cando chegou á escola, deuse conta de que algo pasaba. Preguntoulle ao profesor e axiña lle contou que ían facer un intercambio co seu anterior colexio. Púxose moi contento, pensando que pronto vería aos seus amigos. Estiveste estudar em Leirado? Não, estás contente? É. Chegado o día, reuníronse todos os nenos dos dous colexios, nunha xornada de confraternización, na que, ademais de xogar e xantar xuntos, preparáronse para rememorar outros tempos nos que as xentes dun lado e doutro do río tiveron unha vida en común. Pero para o Joao e a Sabela era un día aínda máis especial, pois comprenderon que o río non é un impedimento para a súa amizade. Aínda así, o día depararíalles outra sorpresa. Pouco a pouco, o silencio da praza foise enchendo de xente e barullo, e case sen decatarse, todos se foron engaiolando naquela ilusión compartida. Á frente da comitiva das xentes doutro lado do río, viña o príncipe Joao, sendo aclamado xubilosamente á súa chegada a Salvaterra. Galegos, coa súa princesa Sabela. Eles dous, a Sabela e o Joao, foran elixidos para representar o irmanamento entre a Galiza e Portugal. Non me debes pasar. Como ocorrera en séculos pasados, neste mercado as xentes dunha beira e doutra do río trocaban os seus produtos e conversaban nunha lingua que todos entendían. E así foi como o soño que a Sabela e o Joao compartían se fixo realidade.